Federación da Construción e Madeira, da CIGA, leva máis dunha década denunciando a vulneración masiva de dereitos laborais nas obras das novas vías do AVE entre Ourense e Lubián, en concreto no tramo máis próximo a Gudiña, onde se dan condicións de traballo que se poden calificar de escravitud e explotación laboral. A nosa central presentoulle a Inspección de Traballo un informe no que se detallan preto de 70.000 horas extras abusivas nun ano, coa conseguinte fraude ao INSS. Estes abusos acontecen ante a mirada impasible do Ministerio de Transporte, o antigo Ministerio de Fomento e da Xunta, que únicamente se preocupa con los anuncios electoralistas dos prazos de remate das obras, mientras as empresas adxudicatarias CCC, Ferrovial e unha chea de subcontratas de Galicia, Portugal e do Estado Español están a facer o seu agosto a conta dos obreiros que en algún momento foron explotados salvaxemente nestas obras, véndose abrigados a desenvolver unhas xornadas infinitas nunhas condición absolutamente miserentas. Operarios e operarias veñen desenvolvendo unha media de 4,5 horas extras ilegais o día, é dicir, 12 horas e media seguidas de traballo. Mas tamén hai operarios que chegaron ata 21 horas, duplicando e case triplicando a xornada legal, sendo a excepción os que cumpriron con 8 horas fixadas no convenio. A fraude acumula só desde maio de 2019 máis de 68.000 horas extras ilegais, que as empresas nunca voaron aos seus operarios nin cotizaron a Seguridade Social, coas que gañaron preto de 900.000 euros, suficientes para contratar 44 oficiais de primeira durante un ano enteiro. Podemos imaginar o alcance desta fraude tendo en conta que as obras comenzaron no 2007. Levamos 13 anos nesta situación. Así mesmo exiximos que as empresas fagan o abono íntegro das cuotas defraudadas á Seguridade Social, pois lonxe de reducirse medraron. A Federación da Construción e Madeira puido comprobar, in situ, as condicións de completa miseria e precariedade ás que están sometidos os traballadores. E agora preguntámonos, que conleva este exceso de xornada? Con estas condicións non é de extrañar o altísimo índice de sinistralidade na obra. Moitos deses accidentes producidos unha vez superada as 8 horas de traballo. A CIGA ten registrados nestas obras un mínimo de 21 sinestros, que deixaron máis de 10 operarios mortos e perto dunha trintena de feridos, incluído varias amputacións e atropelos graves. A CIGA xa denunciou en 2018 polo penal a elevada sinistralidade destas obras ao xulgado de Verín, que iniciou diligencias previas das que a CIGA fai parte como acusación particular. O pobo galego non pode seguir de costas a esta situación que acontece nas obras públicas, nas que, con cartos de todos, se están vulnerando os dereitos dos traballadores, cando esas obras tiñan que ser referente en canto ao cumplimento no marco dos dereitos laborais e seguridade e saúde. Administracións non poden seguir tolerando esta situación. Estamos a falar que poderían estar a traballar case 50 obreiros máis durante un ano co exceso de xornadas, nun sector castigado desde a última crise polo desemprego. Desde a Federación da Construción e Madeira seguiremos a denunciar ante as administracións públicamente e nas empresas ata que rematen as vulneracións nestas obras do AVE e en todas aquelas onde haxa abuso contra o traballador. Arriba a CIGA! Coa CIGA na rúa, a loita continúa. Coa CIGA na rúa.